Me escapé
aparece Belfoni, que é un sarxento moi achendoso, que chega á aldea e fíxase en Adina, e pídele que case con él. Adina dille que sí para facer a guerra de morir. Chega a aldea Dulcamara, un charlatán que vende pócimas cura todo. Comprátela, por poco ver a dos. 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 Nemorino achégase a él e pídele un elixir milagreiro, como la historia que ven de leer a Dina. Dulcamara vendelle unha pócima que Nemorino bebe. Claro, como Dulcamara é un trapalleiro, o que lle vende é en realidade viño. Nemorino, por efecto do viño, pose facer tonterías. A Dina enfádase e Nemorino marcha. Chega o día da boda e a Dina non quere casar con Belfoni, porque a que nama é a... Por último, aparece Nemorino e casan. Son moi felices, celebran un banquete, despídense de Dulcamara, que marcha a vender as súas pócimas a outra aldea.